A mí preguntoume, agora cando viña para aquí, que había alguén, dixome, se hai unha exposición de nós. De nós que? Pois eso, de nós. Somos, se non fora a xeneración nós, ao mellor non seguiríamos sendo, pero seguiríamos sendo outra asociación. Nós ten moito que ver, por exemplo, con este museo, porque a xente de nós tiña a angueira, como decían os xovens, de ter un museo de Galicia. Este, aínda que está en Compostela, que a moita xente pensa que é un museo de Compostela, é un museo de Compostela e é un museo do povo galego, de todo o povo galego, os que están aquí e os que non están aquí tamén. E iso tamén o debemos a xente da xeración nós, que traballou por un museo de Galicia, un museo de historia representado, hai artigos de Risco, na revista Céltica e de outra xente que levan anos peleando por esta angueira, que tuvo, digamos, a súa primeira concreción en 1926, unha edición seria, antes houve outras iniciativas, en 1926 con esa colección do Seminario de Estudios Galegos que logo, digamos, se esnaquiza a partir con motivo da Guerra Civil. Nós, o que queremos neste centenario é non apontármonos en absoluto ao que poderíamos denominar humorísticamente a cultura panteónica. Non nos interesa iso, senón que o que nos interesa é sentirmonos herdeiras e herdeiros de personalidades senlleiras e de un movimento xeneroso e colectivo que montaron ao seu arredor e do que nós, todas e todos, absolutamente procedemos. Como moi ben dixo Manuel Vilar, o director do Museo do Pobo Galego, esta exposición aborda, en primeiro lugar, antecedentes que eles coñecían ben, a xeración nós, o grupo nós, naturalmente estou a falar ou estamos a referir ao século XIX, pero tiñan moi clara, hai 100 anos, tiñan moi clara a conciencia de que a cultura galega non podía entrar en dique seco. O dique seco era o costumismo pallolo, o costumismo colonizado, o dique seco era o pintoresquismo, o dique seco era a repetición de un conceito do galego doméstico, limitado, reducido, pouquiña cousa, sempre incluível dentro do grande, da cultura con mayúsculas, que sería a cultura española, a cultura europea, a cultura supostamente ou convencionalmente universal. Mas eles partiron dunha outra epistemoloxía, dunha outra idea, e todo nace nas ideas desacomplexadas. E entón, aí temos como quixeron facer da cultura galega unha cultura adulta e moderna. Isto é, madura en todos os campos de expresión, tamén o científico, en todas as artes, en toda a academia, e moderna no sentido de estar en diálogo coas correntes, coa vanguarda ou cos movimentos e as tendencias estéticas máis avanzadas, máis desde Galiza. Non para seren fotocopias, non para seren clones, non para seren miméticos colonizadamente de ningún movimento exterior, senón para establecer un diálogo de igual a igual. Iso é o que significa a famosa máxima de Galiza, célula de universalidade. E entón, estes nosos antepasados, Vicente Risco, agradecemos fondamente tamén, que non o citei, a colaboración expresa de Luís Martínez Risco, descendente do grande escritor e presidente da fundación que leva o seu nome, en Allariz. Entón, digo, Vicente Risco, Castelao, Otero Pedraio, Florentino Cuevillas, e a partir de aí, e en colaboración directa co Seminario de Estudos Galegos, que nace exactamente en 1923, a partir de aí, claro, vai florecer non só unha aspiración, un intento, unha tentativa, un ideal, senón unha obra. Esa obra chamase o Boletín A Nosa Terra, que xa como antecedente renace en galego inteiramente en 1917. Esa obra chamase As coleccións literarias espléndidas Lar e Céltiga. Esa obra chamase a revista Nós,
que é a que centralmente aquí lembramos, que nace na cidade de Ourense o 30 de outubro de 1920. En fin, esa obra chámase Unha arte, unha literatura e unha adopción tamén traídas para esta publicación de elementos da cultura universal non limitada á factoría europea en absoluto. Claro, podemos ler en páxinas de nós a primeira traducción a unha lingua románica de fragmentos do Joyce, de Ulises, perdón, de Joyce. Podemos enterarnos de un escritor que se chamaba Rabindranath Tagore. Podemos ter un contacto asiduo con figuras da literatura irlandesa ou, por suposto, da literatura ou das ciencias portuguesas. Isto non merece nós, a revista Nós, máis que o cualificativo de revista de alta cultura, que só se viu truncada violentamente polo inicio da Guerra Civil Española, do seu desenlace e de todas as consecuencias pavorosas e atroces que sabemos efectivamente que tivo. Pero primeramente quería expresar o meu agradecemento á Comisión Galicia Cultura pola confianza en min para levar adiante este proxecto, al ver que a sede, a María Antonia e a propia Pilar, que ademais completou en conversas algúns detalles do proxecto expositivo comigo, o que agradezo muitísimo porque foi un diálogo moi fértil e para mí moi rico, non? Sumarme ás súas palabras, pero absolutamente, plenamente, e explicar un pouco o esquema estructural do proxecto expositivo, tal como se pode ver aquí, que un pouco pode complementar as palabras dela respecto ao sentido xenérico da xeración e o que podemos ver aquí, non? Ben, basicamente está a estructura de explicación do que é o nacemento da revista. Está estructurado en tres ámbitos, ¿no? Un primeiro ámbito que sería explicar os inicios do proceso que leva a revista, é dicir, como Pilar comentaba antes, as cousas non nacen por casualidade, nin nacen da nada, a revista nos nace dun proxecto político, cultural, que ten que ver co pasado do século XIX, a que se refería no resurgimento, pero que ten como, digamos, como espoleta o mundo das Irmandades da Fala a partir de mediados do século da década dos 10, non? Que é no momento en que digamos que hai un cambio de marcha, é dicir, no proceso cultural e político galego que vai levar ao nacionalismo moderno e, por lo tanto, a unha nova etapa. E sen ese contexto non podería existir a revista Nós. É dicir, que, por lo tanto, cando o núcleo das Irmandades se incorpora o que vai ser a base do cenáculo ourensán, é dicir, Risco, Otero, Covilha, Noguerol, etc., o núcleo que se articula tamén con a Sala Diéguez en Ourense, cando este núcleo está incorporado plenamente ao traballo das Irmandades da Fala e cando se comeza a xestar a idea da revista Nós. É dicir, que nace, como se comentaba, en outono do ano 1920, pero que nace como parte dun proxecto político-cultural. É dicir, non é unha revista cultural, obviamente, digamos, a revista máis política en aquel contexto, dentro do nacionalismo, como é ben coñecido, é a nosa terra, pero desde o inicio o sentido do proxecto cultural é un proxecto tamén político, claramente. Para un nacionalista como a mí, pois estar nunha exposición que conmemora un proxecto cultural tan importante e de tanta relevancia para a nosa historia como para a nosa construción nacional, evidentemente é deste tipo de proxectos que financiamos que nos gusta estar e nos gusta que aparezca e nos sentimos o logotipo da institución que representamos. Hai apenas 3 anos, máis ou menos, neste mesmo Museo do Pobo Galego, neste mesmo espacio incluso, este museo, ademais, que tamén ten a súa orixe, ese impulso colectivo a iniciativas culturais, como foi o Centro de Estudios Galegos, pois neste mesmo espacio inauguramos outra exposición, outro centenario, que era as Irmandades da Fala,
Tratamos entón tamén de conmemorar ese centenario e darlle a relevancia de vida a unha iniciativa cultural deste país e, de alguma maneira, facer na Deputación da Coruña coa participación da Real Academia e do propio Museo do Pobo Galego o que deberían facer todas as administracións e os gobernos políticos dun país normal, que era conmemorar como se merecía esa efeméride, non? 3 anos despois estamos aquí para conmemorar outra efeméride, pero naquela altura sacar unha exposición sobre as Irmandades da Fala tamén supuxo mostrar a verdadeira relevancia dun proxecto cultural que cría nesa propia existencia nosa como povo, que loitaba por a normalización da lingua, que traballaba pola difusión da nosa cultura. Naquela, na exposición, ao pé das imaxes e obxectos dos diferentes homens e mulleres que impulsaron esas Irmandades da Fala, aparecía unha cabeceira singular da que se falou xa, que falou Carlos, que era esa cabeceira de A Nosa Terra, voceira de comunicación de ideas e arenas, que ainda hoxe, cando abrimos as súas páxinas, partillamos todo o seu contido. Desta volta é outra publicación, unha revista cabeceira ben significativa para a nosa historia, a que nos convoca en esta efeméride que conmemoramos apuntándonos a ese ano 1920 do seu nacemento. A creación de nós, unha revista que supón un paso adiante con un elo de comunicación directo con esas Irmandades da Fala que celebrábamos aquí hai 3 anos, pero tamén con ese voceiro que era A Nosa Terra e, como non, tamén compre decirlo, con esa Asamblea Nacionalista de Lugo da que se cumpriu o centenario o pasado ano. E a veces hai persoas que se preguntan por que conmemorar unha revista, non? Conmemorar unha revista significa ni máis ni menos que conmemorar o exemplo material desa vontade, de tal como digo o lema desta exposición, esa vontade de ser diferentes e ser existentes, non? É porque nas súas páxinas, nas páxinas de nós, transita, páxina a páxina, ese orgullo de nós que tanto precisamos, da nosa lingua, da nosa cultura, da nosa arte, e que tanto precisamos ainda hoxe en día. Non significa, seguramente, o orgullo de ser galega, de ser galego, o recoñecemento da nosa propia identidade, o diálogo en pé de igualdade co resto de culturas do mundo. Por lo tanto, non é pouco que temos que celebrar con o nacemento dunha revista dun proxecto cultural como este, non? Pero, máis nós tamén é unha serie de persoeiros e de persoas significativas na identidade cultural da nosa nación. Non só en Castelao, que era o seu director artístico, sino tamén Vicente Risco, Otero Pedraio, o propio Ricardo Carballo Calero, do que o ano vindeiro celebraremos o Día das Letras Galegas. Mas tamén me gustaría recordar a persoa que era editor e que tamén foi alcalde desta cidade e que foi, curiosamente, cousas que poucas veces se reivindican e pouca xente sabe, vicepresidente da Deputación da Coruña. Quero de maneira especial, por lo tanto, agradecer e recoñecer tamén a idea, sobre todo a idea, e o traballo da Federación das Sociedades Galegas que recolle a lanza destes proxectos colectivos do que vimos falando nas intervencións, e de maneira especial esa efervescencia do asociacionismo cultural tan relevante a hora de promover e defender a cultura deste país, con singular forza en tempos que estaba todo por facer, os tempos de nós, non? E a ilusión e enerxía do compromiso nacionalista que animou a creación de multitud de entidades que multiplicaban por todo o territorio galego. Aproveito neste sentido tamén reivindicar e transmitir o compromiso da administración que hoxe represento aquí, que é a Deputación da Coruña, en especial a través desa área de cultura, por apoiar esa cultura de base cun apoio real, quero remarcar, real e efectivo, a todas as entidades que de maneira interesada traballan cada día para que a nosa cultura sexa forte e animar a súa creación e difusión.